sociedade, pola liberdade, pola democracia, polos dereitos sociais e ambientais. A presión dos mercados financeiros, a débeda ilexítima creada polo propio sistema financeiro especulativo e as brutais políticas de axuste dirixidos contra a maioría da sociedade, xunto coa corrupción e a perda de legitimidade das institucións, están causando no Estado español a maior crisis da democracia das últimas décadas. O crecente desemprego, o ataque á sanidade e á educación públicas, aos dereitos laborais e sociais e ao medio ambiente fíxanos confluir nas rúas, nas mareas cidadás branca, verde, vermella, laranxa, amarela, negra, azul, violeta, defendendo os nosos dereitos. Unha sociedade xusta e viable só será posible se a cidadanía se une para defender os dereitos sociais por riba dos mercados, a política honesta e a xustiza social por riba dos intereses das élites financeiras. A reforma do artigo 135 da Constitución Española, sen consulta algunha cidadanía, supedita todos os recursos do Estado ao pago desta débeda ilexítima, a costa de recortar todos os servizos públicos e de poxar a prezo de saldo o patrimonio do Estado. Esta reforma supuxo un golpe de Estado financeiro, pois ata de mans ao goberno primando o pago dos intereses fronte ás obrigas propias dun Estado social e de dereito. En 1981, tras o golpe militar, a cidadanía manifestouse masivamente en defensa da liberdade e a democracia. Agora, 32 anos despois, toda a cidadanía, todas as mareas, asembleas, organizacións e colectivos voltamos a estar nas rúas en defensa dunha verdadeira democracia, liberdade e dereitos sociais. Non ao golpe de Estado financeiro. Non debemos, non pagamos. Non debemos, non pagamos. Non debemos, non pagamos. Hai alternativas, hai solucións, pola xustiza social e ambiental, pola transparencia e a democracia participativa, en defensa duns servicios públicos e universais, por unha auditoría cidadá da débeda, contra a débeda ilexítima. Non